llorar a Cangas. Yo no sé, yo soy de Madrid. Debía ser una palabra de esas de antes. La gente pagaba para que le lloraras al muerto. Las choronas. A chorar a Cangas. Chorar a Cangas. Antiguamente las señoras que las contrataban para los entierros y para venir a chorar a Cangas. Sí, iba a chorar a Cangas, sí, hace muchos años. Dábase unha taciña de caldo e choraran. De pagar R$2 e daban unha taza de caldo. O rico, como era rico, pois tiña moita máis xente. Antes a xente era moi churmiqueira. A chorar a Cangas.
compañeriña leale, compañeriña leale.
divertir, comete un cucuruchito de maní. Cuando la tarde sola está, caserita de mi corazón, el maíz entona su pregón, y si la niña oye su cantar, bajará de su balcón. Caserita, no te acuestes a dormir, Pero lo estás viendo. Y no querías que tocara. No sabía que tocara tan bien. Caserita, no te acuestes a dormir sin comerte un cucurucho de maní. Venga, a bailar. Pero si no sé. Pues aprende, que ya es hora. Cuando la tarde sola está, caserita de mi corazón, el maíz entona su pregón, y si la niña oye su cantar, bajará de su balcón. Ahí va un bolero, porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Ahí va un bolero, porque mi vida yo la he aprendido a vivir así. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Sementarse
pomo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pomo medre, un meniño, un bello e un cantar. Siempre estará lejos del pasado, su rumbo a seguir. Después de tantos años, nunca olvidaré lo bueno que me has dado y así seguiré. Por quererte demasiado. Debes quedar olvidar con el tiempo todo lo que yo fui y te duele demasiado. Quieres que te entiendan para luego soltarlo y dejarlo así. Después de tanto daño, no me busques más. No daré marcha atrás. Con el tiempo sabrás olvidar. Me iré a un lugar donde nadie me pueda encontrar. Debes querer olvidar con el tiempo todo lo que yo fui y te duele demasiado. Quieres que te entiendan para luego soltarlo y dejarlo así. Después de tanto daño. Me gusta poder sentir que todo un instrumento é transmitir sentimentos, máis que nada. Claro, si é algo que merece a pena, algo que te gusta, si te sientes cómodo tocando. Xa dende pequena me gustaba moito cantar, escoitar así. Entón, por iso comecei. Non existiu ningún tipo de disciplina para adquirir os compromisos que levamos a cabo con un solo interés, o facer a mellor música posible, disfrutar o público, o que nós estábamos disfrutando do traballo feito. Por las mañanas me levanto muy temprano, siempre con ganas de ir a navegar, de echar la caña o largar el tramallo. Yo no me muero ahí sin poderla pescar. Ahí este ano salto peix por la popa. Se enterra un tamén por mar, porque non poida comer unha torada e que non saben largar pola beirada. E es la maruca, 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 la más bonita y hermosa de arriba. Y es la maruca, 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 es la maruca más rica y más. Ahora que voy entrando por la calle de La Palma, le voy a echar una copla a mi querida del alma, a mi querida del alma. Ay, alala, ay, alala. Esperta se estás dormindo deste sono tan profundo, que a tua porta estou cantando as maravillas do mundo. Despertas, estás dormindo deste
tan profundo que a tu porta estou cantando as maravillas do mundo, as maravillas do mundo. Ai, la, la, ai, la, la. Pum, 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 para, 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 pum, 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 para. Gracias por estar aquí. Vamos a presentar a Fernando, bueno, todos o coñecedes, pero Fernando Cuñarro, que vai a facer a presentación do libro. El foi o coordinador de todo e prácticamente o autor do libro, con as dudas. Así que, sin máis, deixo-vos con ele. Bueno, pois, boas tardes a todas e a todos. Estamos aquí convocados gracias ao labor dos músicos que nos convocan nunha tarde maravillosa de primavera que debía ser. Nos contábamos unha tarde mellor, pero non foi posible conseguir a mellor. Temos a que temos. Pois presentamos hoxe o número 4 da colección Monografías. A colección Monografías que empezou co mundo da conserva, segueu coas escolas de Cangas, ten que seguir co urbanismo, un libro de Paco Mallo, e o número 4 era este dos músicos. Pero resulta que o libro do urbanismo está atrasado e quedará co ano que ven, se podemos facelo co ano que ven. Entón, hoxe toca falar do número 4 do Monografías. Bueno, son estes traballos da cepa, son traballos de maduración lenta. Non se pode dicir, vamos ao Corte Inglés e compramos que nos den un libro da música de Cangas, porque eso non cho vende, e hai que facelo. E para facer o libro, inicias un proceso, un grupo de traballo, e aí organización, e hai que empezar a buscar fotos nas casas onde sabemos que hai fotos, e despois van vindo dese fío, vas tirando, e consigues ao final ter unha restra grande de máis de 1000 fotografías que traballamos para este libro. Das 1000 fotografías seleccionamos sobre 400 fotos que pensamos que o resumen do que pode ser a música de Cangas. Se algún fallo hai, desde logo, non é dos músicos, é noso, por non incluílos. A veces non chegas a todos. Por exemplo, en Cangas sempre se fala do Mestre Tenreiro. O Mestre Tenreiro é unha persona moi querida, unha persona dos coros, unha persona que tuvo moita importancia, morreu no ano 37. Pois o Mestre Tenreiro, revisando as fotos que temos nós, non aparece ou non se sepa que aparece en ninguna das fotos. Entón, pois non sabemos nada dele. Agora parece que, comentando con xente, parece que hai familia do Mestre Tenreiro en Cangas, que foi zapateiro na calle aquí onde leva, non da súa calle, aquí no barrio do... como se chama, Pilar? O Forte. O barrio do Forte. No barrio do Forte ten unha calle. Pois aí, ten unha zapatería. Pois nese sitio, ou digo nese sitio, as fotos non nos apareceron. Aparecerá máis variante, esperemos que aparezca, si é así. Bueno, dicirvos que o libro está dedicado a Inocentes Camaño, porque cando fixemos o libro e falamos con moita xente, todo o mundo nos falou ben de Luís Inocentes Camaño, Inocente Luís Camaño Brun. Toda a xente, bueno, que armonizou non sei cantas cousas, que había problemas con orquesta que non sei cantos, iban a xunto a Inocentes Camaño, ali lle arreglaba, facía as cousas todas que había que facer, e ali preparaba todo ele. Que ven un músico canadiense co jazz
de Tomás. Pois Tomás trae un músico de Canadá a tocar o saxo e resulta que o saxo ten un accidente no avión, non sei cantos, e o saxo que non pode funcionar. Quen ten un saxo, inocentes a mano, recurren a él, e o canadiense dice, carai, que saxo máis bo, cando toca o instrumento. Por eso entón dedicamos o libro a él en representación de todos os músicos que aparecen no libro. O libro que é o que temos? O libro ten sete apartados. 3 apartados grandes e 4 apartados que se van como en horizontal. Os 7 apartados en vertical serían a banda de música, que engloba 100 anos de Cangas, desde o ano 1900 hasta hoxe a banda de música existeu, depois explicaremos na mesa redonda como existeu, pero existeu prácticamente os 100 anos do siglo pasado. Depois temos as corais e os tamén estuveron todo o século, e depois temos o mundo do folclore, o mundo da gaita, que tamén estuvo vivo os 100 anos casi. E despois, nos anos 60, empezan a vir as orquestas. Hai unha transformación no mundo da banda de música, empezan a vir conxuntos, formación máis pequenas, de 6 componentes, de 7, de 8, de 10, e os demais, que son as orquestas. E nos anos 65, 68, 69, na miña xuventud, nos meus 15 anos, 16, empeza a darse a ruptura entre a orquesta e o mundo moderno da música moderna, que viñan os conjuntos de guitarra de 4 miembros, pois dos Chani, dos Chuperetes, e todos os mozos de Cangas que nese tempo estaban activos na música, os anos 70. E depois dos anos 70 xa pasamos entón pois a música de hoxe, o grupo Astaró, o grupo SOAP e grupos modernos como a mellor dos Nelson Quintero, a orquesta Jarbo, que recrea un pouco tamén as orquestas de antes, pero desde o punto de vista do... E despois que ven de remate o cumio da casa, do tellado da música, o remate maravilloso do conservatorio e a escola de música. E aí volvemos a encontrarnos nos anos 80 coa figura outra vez fundamental de Inocentes Camaño. Inocentes Camaño con Cordeiro, e que non son de Cangas, tenes que disculparme que me trabuco un poquinho nos nombres e que non atinde ben. Cordeiro de la panadería. Pois con Cordeiro e Inocentes fundan un poquinho a banda, refundan a banda, e depois teñen a idea de facer unha escola de música para aprender música. E despois, pasando os anos, esa escola de música e o conservatorio magníficamente artellanse as dúas e forman o que é hoxe o Conservatorio de Música de Cangas profesional e a escola de música de lado co seu coro e con súas cousas anexas ao conservatorio. Unha idea maravillosa que naceu no ano 95. É o mismo ano, por certo, que naceu a CEPA tamén no seno dunha escola de adultos, que foi a escola de adultos de Cangas desos anos anteriores. Bueno, eu creo que xa de momento chega, porque hai que cortar cando a cousa está ben, así, con ganas de escoitar a mesa redonda. Na mesa redonda van estar aquí máis ou menos representantes de todos os capítulos do libro, dos 7 capítulos que ten o libro. E agora hai que ir dando a despedida, como dice o libro, a despedida vou dando, eu non a quixera dar, pero as cousas teñen principio e as cousas teñen final. E o final desta presentación chegou. Agora, que é o que vamos a ver? Que é o que estaba no programa. A presentación en vídeo dun traballo magnífico que fixo Borja Brun. Borja Brun, enséñanos a cara para darnos un aplauso, por favor. Pidevos o aplauso porque o traballo que fai Borja Brun son traballos moi bons. E vades saber como ese traballo que fixo para hoxe é o traballo dun cangués de pro, con cariño, que estaban aí representados, todo o que se pudo meter en media hora que é o que dura o vídeo. O vídeo son horas 7:20, ás 8 menos 10 ten que estar acabado. E vai estar porque aí a mesa de montaxe é unha cousa moi seria. Entón, disfrutade do vídeo porque o vídeo é unha delicia. Depois o vídeo vai se colgar en internet, o cual vai ter acceso a Cantar a Cangas, pensaremos o vídeo, cando queirades velo, pois un pequeno resumen de fotografía e de cancións e de tal. O vídeo é moi potente, a televisión é moi potente e vamos a disfrutar deso. Quedamos
quen queira seguir ás 8 con nós na mesa redonda e quen queira seguir ás 9 vendo vídeo, o segundo pase por nocturnos, ás 9 da noite damos o segundo pase de nada máis. Moitas gracias pola súa atención. Yo soy de Madrid. Debe ser una palabra de esas de antes. Pagaba para que le lloraras al muerto. A chorar a Cangas. Antiguamente, las señoras que las contrataban para los entierros y para venir a chorar a Cangas. Sí, va a echar a Cangas, ese es el Dabas unha taciña de caldo e chorar a Cangas. Que pagar 2 reales. Andaba a levantarse a caldo. O rico, como era rico, pues, había moita máis xente. Antes a xente era moi xurriqueira. A chorar a Cangas.
cantar a Cangas e vamos a ver quen estamos aquí, porque como hai cambios de última hora, pois hai que empezar a ver as caras a xente, e vamos a empezar por lado esquerdo e temos aí a Serafín do Campo. Serafín do Campo vene da representación por un mes, perdón, arriba. Serafín do Campo vene en representación de Emilio Verde, un grupo que nos anos 70 empezou a cantar en galego ali por as Baleares, onde depois por máis cerca, por San Amaro. Depois temos a Tomás Fandiño, un histórico e actual do jazz de Cangas, alma de Iraquere. De lado, Carlos Gandón, conocido das Tarot, saleu aí tocando, maravillosa canción dela, aquí na Praza das Pontes. A miña esquerda, Berto, Nuevas Amistades. Estos sí que cantaron en galego lá por as Baleares, estos sí. A dereita miña non falta presentalo, Tucho Perete, Antonio. Bueno, Antonio podía falar de todo, podía falar das corales, podía falar dos yeyés, podía falar de todo. Tuvemos que acotar o espacio dos anos 70, porque é onde ele empezou a jugar con forza. Despois temos a Camilo, que ven un pouco en representación un pouco das corales, como Eugenio Carballo, que foi o home das corales de Cangas, 16 corales tiña Eugenio Carballo no seu momento, ao cabo do tempo. E despois temos a Eduardo, que é o presidente da Bellas Artes de Cangas, a banda de música, eso sí que ten os 100 anos. E á dereita, pois, temos a Nelson, músico moderno da Orquesta Argo, e aquí estamos xa conformados a mesa redonda esta. Bueno, hai xente de pé na sala? Non hai, non? Non, mellor. Dice a copla popular que bueu para dormir, moaña para bailar e Cangas para cantar. A nós vai nos ben, debe estar feito esta copla por alguén de moaña para bailar. Cangas ten zona merecida de ter boas voces e bons músicos. É unha opinión que non discute ninguén con quen queira que fales. Cangas para cantar, como recolle a copla, pero tamén Cangas para bailar e Cangas para escoitar. Aquí dáse de todo, en cantidade e en calidade. Música de banda, agrupación de cantos corais, gaiteiros e grupos tradicionais, orquestras, grupos de música moderna, solistas, bailarinas, formacións novas de rock, heavy, ska, jazz, e dende hai 25 anos, coa Escola de Música e o Conservatorio Profesional van xurdindo novas voces como proxecto orquestral. A principios do século XX faise realidade os comenzos dunha banda que era El Eco de Cangas. Xa hai documentacións por aí que están aparecendo e dos anos 1850 había xa un xermen de banda de música en Cangas, con xente de Cangas e de Darbo, dicen así os escritos. E para falarnos da banda de música, temos aquí ao presidente Eduardo González, que nos vai un poquinho a ilustrar un poquinho ese mundo da banda de Bellas Artes de Cangas. Sí, hola, buenas noches, buenas tardes, noches a todos. Bueno, a mí me toca hablar un poquito de lo que es la banda de música de Cangas. Todos sabéis que quizá sea como agrupación cultural pues una de las más antiguas que hay, quizá la que subsiste con el tiempo hasta estas fechas. De forma continuada llevamos pues 100 años aquí un poco dando un poco la nota. En primer lugar quiero agradecer a la CEPA dos cosas que yo siento y quiero trasladar a vosotros, que es primero que dedicara el libro a Inocentes Camaño, porque para nosotros es un poco, para la banda de Cangas es un referente, es parte de nuestra historia, quizá de estos 4 pilares importantes de nuestra agrupación, Camaño quizás sea uno primordial, y segundo porque cuando he visto el libro he pensado que me iba a cobrar un canon, porque es que viendo todo el libro, no solo lo que le dedica a la banda, sino la cantidad de gente, de grupos, de personas que realmente han salido de nuestra banda de música y que realmente luego han hecho otras cosas, ¿no? Entonces, en este caso, pues nada, agradecerle esa importancia y ese trato que nos ha dado en el libro. Y nada, hablar muy brevemente de la banda, porque yo creo que la banda hay que escucharla, hay que estar en la calle, hay que vivirla. Y la verdad que tengo 4 folios que podríamos estar aquí
media hora discutiendo y hablando. Y sobre todo porque yo soy un mero representante y por ahí en el público hay muchísima gente que ha vivido la banda más años incluso que yo y que podríamos debatir aquí grandes cosas y grandes historias. Pero sí que, bueno, en una historia tan grande, pues sí que me gustaría, por lo que yo he contado, por lo que a mí he escuchado y bueno, y hemos conversado, que hay gente muy importante que ha pasado por nosotros y uno de ellos es, bueno, casi el cofundador de la banda, como es Marcelino Carballo, y también Eugenio Carballo, que después hablará Camilo, que para mí son dos personas que, bueno, que han estado ahí, que siempre que lee sobre la banda siempre han estado ahí, pues empujando por la banda. También sí me gustaría nombrar, porque a veces quedan ahí olvidados las historias y las anécdotas, y se podía hablar tantas cosas, pero bueno, están directores que han pasado muchos años por la banda, como puede ser Maestro Lucas o puede ser el Maestro Puga, ¿vale? Que también han sido directores que pasaron muchos años ahí, y personalidades que realmente fueron muy importantes. Quizás si analizamos la historia de la banda, hay quizá 3 personas, aparte de los grandes de Carballo o Inocentes Camaño, hay 3 personas que fueron muy importantes y que yo quiero en esta mesa coloquio pues un poco defender su posición, ¿no? Un poquito estamos hablando de Manolito Chilola y el grupito que ha creado en 1950 esa pues etapa nueva de la banda de Cangas y que realmente fueron los que nos han bautizado como Bellas Artes, porque antes hablaba de banda municipal de Cangas por su vinculación con el ayuntamiento y eran bandas municipales, y allá a mediados de los 50, 1950, pues las bandas empiezan a ser grupos quizás más independientes, grupos culturales y realmente pues eso, nombrar quizá a esta persona porque realmente fue el que nos dio el nombre, ¿no? También destacar, importante también a Manuel Blanco, ¿vale? Manuel Blanco, que es Virutas, que ha sido el contratista de la banda muchos años y que nos ha hecho pasear por muchos sitios de Galicia, pero bueno, en los años 70 él y un grupo de amigos pues realmente han un poco resurgido la banda, ¿no? Y realmente es nuestro, de la época más joven es nuestro cerne, ¿no? 15 músicos, 13 músicos que han empezado a recuperar, a tocar en procesiones, a tocar en Cangas, un poquito recuperando la música de banda. Y también él es prácticamente el recopilador de nuestra historia, es decir, lo que yo, parte de mi trabajo que he escrito sobre la banda está basado en él. Él escribía en las fiestas del Cristo artículos sobre la banda de música y eso es lo que, gracias a él, hoy en día pues tenemos una recopilación de anécdotas, historias de nuestra banda. Y bueno, nombrar por supuesto a Camaño, que es el alma mater, el que ha creado todo este mundo moderno de la banda de música y que realmente gracias a él hoy en día somos lo que somos, ¿no? Y hablando un poco de esto, se dice, es quien creó la escuela de música y el conservatorio realmente parte de Camaño, ¿no? Con ayuda de Eugenio Carballo y por supuesto también a Manuel Cordero. Para mí es esta figura que a mí me gusta imitar, ¿no? Porque es ese presidente, ese músico colaborador que realmente ha trabajado tanto y ha estado tan pendiente de que todo lo demás, aparte de la música, fuera bien, que ha donado instrumentos y demás, porque bueno, para personas como por mi parte, por ejemplo, que estamos un poco en el tema organizativo de la banda, pues son personas a las que tienes que un poco imitar, ¿no? Y aprender de ellos y de sus historias, porque realmente no llegué a conocerlo en persona, pero sí que he escuchado él sobre mucho. Y después de ahí, poca cosa decir, es decir, la historia de la banda es tan grande y va a seguir tan grande porque es la banda del pueblo, ¿no? Y como decía una vez, que escuché a un señor decía que, bueno, que un pueblo sin banda pues es un pueblo cojo, ¿no? Realmente en cada banda, pues en cada pueblo tiene que haber una banda y para eso es lo que estamos trabajando y muchísima gente está trabajando por esto, por mantener viva pues la banda de música de nuestro pueblo y que son tantas historias las que pasan y tantas personas que han pasado que bueno, yo en mi corta historia de banda, que llevo 24 años, han pasado, pero cientos y cientos de personas de nuestro pueblo, personas de Cangas que han
aportado ese pedacito, porque la banda es aportaciones, músicos que participamos y damos nuestro granito de arena para que ese gran colectivo pues siga subsistiendo. Y es un poco es lo que yo quiero trasladar, mi visión, y un poco así, sin leer tanto el guión. No sé si alguien tiene que preguntar algo, tiene alguna anécdota que contar sobre la banda, que sí que también podría enriquecer un poquito toda esta conversación. Bueno, moi ben, ahora continuamos cos coros. Dice, sempre hubo aquí moito gusto pola música en Cangas. En a antigua coral canguesa, o coro de mariñeiros e o de Mosó dirixidos por Eugenio Carballo, as serenatas das Pepitas, os coros do San Xosé, a Lestonac, dirixida por Xosé Pena. Outras voces viñaron sumarse a esta polifonía. Queixumes do Ío, Brisas da Ría, Amigos da Canción, Nifunifá, Mornura, Santiago de Cangas, Areas Gordas e o coro do Postal, que foi o último derradeiro en aparecer nos escenarios cangueses. Todos eles son un bo exemplo de amor pola música. Para falar desta parte das corales e de Eugenio Carballo temos a Camilo. Camilo vai nos falar sobre este tema. Camilo, que é o primeiro ano, Bueno, boa tarde. Primeiro, decir que Cangas é distinto. Os sérmolos culturais, os sérmolos das artes agroman por todas partes. Comentaba fai un rato que é increíble e é o que nos diferencia dos animais esa posibilidade que temos de emocionarnos aínda despois de tanto tempo e de certas tablas. É curioso, porque antes de falar de Carballo quería comentar, é curioso o fenómeno que se dá en Cangas. A canción nace nas tabernas e a música nas barberías e nas zapaterías. Está aquí un dos Francias, zapateiro, os que foron músicos todos, ou os ferechos, que tamén nacen noutra zapatería. Nas peluquerías, nas barberías, a de Gelito, a de Castañeta, a de Requinto, en todos era un fervedoiro de música. De música, de facer música, pero tamén de trasladar os seus coñecementos ás novas xeracións. Quen non pasou pola de Chilola a que nos enseñase ese 1, 2, 3, 4 e que non nos entraba, porque non sabíamos ler esas 4 historias, non? Bueno, Eugenio Carballo, eu tiña datos de Eugenio Carballo como sucesor de Marcelino. Marcelino fora o primeiro, o fundador da primeira banda que teníamos. Agora hai outra documentación que é do 1927 que se chamaría Banda Popular de Cangas. Eugenio Fillo, eu creo que xa nace creando, nace compoñendo, nace dirixindo, nace arranxando, e Eugenio é unha persona sensible hasta tal punto que eu teño oído de os seus fillos, e comprobado evidentemente por a amizade que nos uniu, pero sobre todo esas anécdotas que me contaba Marcelino, que me contaba Eleuterio, outro fillo, que me comentaba María Eugenia, non? De que sempre iba con un papelillo no bolsillo, iba a dar un paseo, porque eran tempos difíciles, e mellor había que distraerse máis que quedarse na casa, e naquel papelciño iba tomando notas, unhas veces notas que eran non pentagramas, chamase, non? Ou simplemente anécdotas que o mío que viñan á cabeza ou que sucedían durante ese percorrido. Esas notiñas eran o que logo iba a convertirse nunha canción ou nunha partitura. Hasta tal xeito nos uniu que a última partitura foi dedicada a min, que non se chegou a estrear hasta fai moi pouco tempo, hasta tuveron que pasar desde o 96, que falleceu el, desde o 95, que compuso, hasta o 2011, que se estreou
grazas á actual banda, grazas evidentemente ao mestre Camaño, que foi un dos grandes potenciadores da música, e inyectar, porque Camaño supo inyectar esa emoción que as artes nos poden transmitir e que a música, en este caso, nos pode transmitir a novas xeracións, porque hasta Inocentes Camaño, hasta Luis, como le coñecemos todos, as bandas estaban ateiradas de xente maior, esos músicos que se foron facendo nesos locales que vos comentaba. A partir de aí cambia, non? Comparten un pouco esa lideira, el e máis Carballo, e agora pasaremos un pouco Fernández. Eugenio Carballo nace no 1911, aprende do seu pai e con 19 anos a forma parte da que sería a banda de música da parroquia de Darbo. Na súa trayectoria ten, a lo menos que coñezamos, partituras propias 25 ou 30, pero hai sobre 200 que están tocadas por ele. Tocadas, digo, que foron arranxos, que foron adaptacións, pero a súa labor realmente importante vai ser esa, a do canto, non? É director de unha morea de corais, pero, sobre todo, no ano 50, vai representando a provincia de Pontevedra coa súa coral, que era a que se creou dentro dese exemplo de traballo que foi a empresa Masó. Estuvo en Madrid representando a provincia de Pontevedra. Iso xa nos deixa nun lugar interesante. Pero logo el sigue participando activamente, compoñendo himnos, compoñendo cancións, tanto para canción popular como incluso parte desas corais, como é a dos mariñeiros, convirtese logo nunha das murgas, nunha das comparsas que millor reproducían esas anécdotas que iban sucedendo durante o ano no municipio. Eu tiven esa gran sorte, digo, de que a familia, despois do seu pasamento, depositou toda esa amalgama de papéis que non sabíamos o que era, que gracias a Antonio Fernández pudemos catalogalo e inventariar. Sabemos que hai 200 partituras, 200 e algo, entre completas e incompletas, gracias a esa generosidade da familia Carballo, sobre todo de Marcelino aquí presente, de María Eusenia, que foron os máis activos nesta situación, incluso donaron algún instrumento e a batuta, unha batuta que por suscripción popular lle regalan a Marcelino Carballo, que de Palo Santo e Prata, no 927, quer decir que era no 1927, tamén está nunha vitrina na Mangallona e a disposición de todos os que queiran investigar nesa música. A partir desa catalogación, pois, sobre todo canción e tamén partituras, son consultadas por xente de moitos rincóns da xeografía do planeta, sobre todo de Hispanoamérica, que onde deixou pegada Marcelino. Eugenio Carballo, xunto, como decía ben Eduardo, xunto con o amigo Luis, co finado Luis, eu creo que son esa xente que aportou tantísimo a unha calidade de vida distinta, porque vendo ese vídeo que magistralmente fixo Borja Brun, que non o pode facer de outra maneira porque é un gran profesional, visto eso, podemos dar conta da inmensidade que nos aporta as artes, falo das artes plásticas, pero neste caso, sobre todo, en este caso, das artes musicais, da voz, do verbo e da música. Grazas a todos e a familia Carballo, porque foron quen de manter viva toda esa amalgama, sin saber tampouco do que se trataba, fomos sabendo durante
unos cuantos anos que nos reuníamos todos os domingos e está ao uso dispor da humanidade. Gracias. Bueno, pasan os anos, veñen novos tempos, anos 60. Empezan as orquestas a traballar, veñen os nuevos ritmos, a Iberia, Pasapoga, los ibéricos, los magos de España, con Inocentes Camaño e Macillos, o grupo Acuarela, los Seis de Galicia, los dinámicos de Álvaro Barca, e pidiendo paso chega o grupo de Chan e todos os amigos, Tucho, Ariete. Nuevos tiempos. Boas tardes. Bueno, a mí tocoume esa explosión do ano do 68 para adiante. Eu no ano 68 tiña 16 anos, cando a xuventud convulsionaba toda Europa, e aquí nos chegaba moi pouco, pero moi pouquiño, daquei non chegaba moi pouco, xa sabedes, gracias a que. Pero bueno, eran os meus tempos de estudos, de traballar a las horas con Pepe Macillos, aquel fenómeno da armonía no acordeón, que foi o que prácticamente me ensinou pues, todos os segredos que coñezo. Naqueles anos era increíble, dabas unha patada nunha pedra e salía un grupo, en calquer sitio. A xente era formidable ver todo aquel cariño, todo aquel tesón que poñían en todos os sitios, non en Cangas só, en todos os sitios había grupos. Eu recordo que aos 14 anos montei o primeiro grupo. Montamos o noso grupo de rock aos 14 anos. 2 con 14 anos e 2 con 13 anos. O batería, o Chirola, o Chili, o David de guitarra, o Moncho Urbán de guitarra e de baixista por aquel tempo. Nin idea, por suposto. Mais tarde fui pasando un par de anos máis, por exemplo, xa se empezou a facer algo máis serio, non? E ao marxen das orquestas que pululaban pois moitísimos anos, dos anos 40 e 30, en ese momento as orquestas estaban en un total proceso de adecuación. Tiñan que empezar xa a conseguir amplificadores, baffles máis grandes nos que tiñan, había unha revolución xa técnica, non como a de hoxe, evidentemente, pero que xa empezárase a ver como tiñan que amplificar todo, que cada saxofonista, cada trompetista tiña que ter o seu grupo de micros, e nós tiñamos todo prestado, porque quen tiña un amplificador daquela ou unha guitarra? Eu recordo que lle dixen a meu pai, fixen un trato con ele, mira pa, unha guitarra Homadi, que era algo horroroso, vale 1000 pesetas, eu poño 500 e tipo as outras 500. Me vendo así, que bueno, verdad, así. Vai a dar unha volta que así pouco a pouco, con instrumentos pois daquela maneira, que pillaba unha Gibson daquela, como a que tiñan os Beatles, que é impresionante aquel. Recordo unha temporada de verán que estuve cantando cos dinámicos, con minutos, como dicía Eduardo, moi ben. Era unha xente encantadora, eles iban por canto sitio había. Foi a miña primeira experiencia así de correrías, de andar por aí. Despois viñeron os anos xa de traballo, e ahora viñeron os Seis de Galicia, xa éramos bastante profesionais, e despois veo a Acuarela, que aquilo foi xa, digamos, pois era un grupo moi serio, moi forte e con moitísima calidade. En todos os sitios, eu recordo, cando tiña 14 anos, había aquí no cine, había uns festivais que se facían polo verán, e recordo que había que levar 2 cancións. Nos levamos 2 cancións, unha era o Aleluya de Aute, que moitos de vos recordaredes, e outro era un tema de un grupo inglés que nos fixeran os Hollies,
pero que había unha versión española que se chamaba Dime si has amado alguna vez. Eran temas relativamente difíciles, ¿no? Había que ensayar moitísimo e, bueno, increíblemente, con 14 anos, gañamos o festival. Contra grupos impresionantes, grupos que viñan de Vigo, moi bons. Eu non sei se foi porque no xurado estaba Carballo tamén. Posiblemente nos botaron a manciña, pero así foi a cousa. Bueno, despois pasaron os tempos e, bueno, xa me dediquei a outras historias, despois veo o rollo do ano 86, xa me dediquei a outro tipo de música coral, como sabedes, xa fundei Queixumes no Ío, e agora, pois, sigo dando a lata por aí, cando podo. Gracias. Bueno, aproveitamos a intervención de Tucho para despedido porque ten traballo, os músicos teñen que traballar, non poden estar con nosotros. E aproveitamos tamén para reorganizar a mesa, coller un pouco de despacar algún, porque o micrófono traballa ben desde aquí, e entonces aquí un sitio, moi ben, reorganizados quedamos. Festivales, Tucho ganou festivales gracias a Inocentes. Festival de Mallorca, ano 70 73, non sei precisar ahora. Nuevas Amistades, os que cantan en galego polas Baleares, que dicía a Roda. Aquí temos con nós Alberto Pena, componente do grupo Nuevas Amistades, que nos vai a explicar un poquinho a súa experiencia como músico. Sí. Boas noites, Moragoa, por o traballo que estades facendo sobre a cepa. Novas Amistades empezou, por iso se chama Nuevas Amistades, non Novas Amistades. Novas Amistades é porque era un grupo dos anos 60 que chamábamos Tiras tamén, con todos estos que falou. Entonces, despois de vir a Mili, estábamos ensaiando e apareceron dos rapazas, unha de Toledo e outra de Jaén, que viñen de Madrid, e as conocí nas festas de Darbo. E dixo, hombre, Berto, é porque mañán non nos miramos. E non, mañán non, porque temos que ensaiar nun ático aquí que nos deixou Amador do Galicia. Pero gustaríanos ir a oírvos. E viñeron e oíronos cantar, nós oímos a elas, e os meus compañeros, que era Mario Monroy, Piñeiro, entonces dixeron eles, os meus compañeros, home, se quedaran aquí, podíamos facer un gran grupo e tal, porque elas cantan moi ben. E eles marcharon para casa e dice, si nos dijeran que nos cogían, nos quedábamos en Cangas. E al final quedáronse en Cangas e formamos esas nuevas amistades. Esas nuevas amistades que elas, precisamente, estuven con Carmina, que tuvo que marchar, Elisa chamado de Cataluña, que está en Barcelona, dándolle as gracias ao povo de Cangas por o acollimento que tuveron sempre en Cangas, e estamos orgullosas de levar Cangas no seu corazón. Entonces empezamos a cantar, se fomos a esas navidades a cantar os viñancicos nos festivales benéficos, que cantamos unha canción da Tamara, que despois vemos Tamara. E xa veu verán, e mandamos unha canción ao Festival do Miño, e quedou clasificada, pero como era un festival internacional e tiñan que ir cantantes profesionales con títulos, discos, discografía e todo eso, pois deron ya a Voces Amigas, pero como era Cantidad das Fontes, que é moita letra en galego, non poderon ensaiala, e dice, pero quen foi o grupo que nos mandou? Pois un grupo de Cangas, e chámonos a nós e temos que interpretar a nosa esa canción no Festival do Miño. Que pasa? Que non era como ahora. Era unha orquestación de 100 músicos, dirige el maestro Ibarria. E claro, non se dice que agora como lle mandamos a toda unha orquestación. E aí ven Camaño. Camaño, que gracias a Camaño están nas amizades, porque do Festival do Miño foi cando empezamos a triunfar, entre comillas. Entonces, Camaño, bótanos unha man, Dios mío, que temos que levar unha orquestación para tantos músicos. E Camaño, esta muller aí, moitas noites,
por poucas noites, pero sí, fixe orquestación para tantos, para violins, para saxos, para bons, para tal. E ali fomos ao Festival do Miño coa canción que dirigía un gran maestro, pero a orquestación era de Inocentes Camaño. Entonces levamos ao Festival do Miño, incluso o batería cruzábase e tal, e digo, mira, tens que levar o ritmo es catalán da saudana, tran, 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 fontiñas da terra nosa, tran, tran, tran. E con esa canción quedamos moi ben, porque ganaron inglés, nos quedamos de terceiros, a pesar de que nadie nos conocía, e depois, incluso estuvo nos 40 principales, chegou no número 4, e eu sí que a recitei dúas veces, durante 15 días, na mellor sala no Julia en Madrid, tiñamos un pase de tarde e outro de noite, e cantábamos, nos pedían sempre esa canción de Cantiga das Fontes, que fala das fontes de Galicia, e termina dicindo, eu recitaba eu, fontiñas, belas fontiñas, fontiñas da terra meiga, que ten a alma tan quente que a auga brotar se aferve, e se vos non o creedes, ide as fontiñas das Burgas alá no medio da Ourense. As cancións de Novas Amistades tiñan moita letra, e si, se recolleron 8 discos, compartido con un long play. Foi unha pena que non tuvera contacto contigo para que puseras un poquinho, porque en realidad algunhas merecías oñarse. E despois, pois, sí, gravamos, pero xa ese mismo ano, e a Casa Grabadora que nos mandara a Mallorca, e dice, ai, Dios mío, se non temos canción en este momento, sí, pero tenéis aí unha canción que tal, e levades esta, porque claro, esa era outra Casa Grabadora que nos obligábamos, que tiñemos que gravar daquela, imagina que nos anos 70, 71, tiñamos que gravar en castelán, pero así. Entón fomos a Mallorca, ainda que o grupo de Vigo a roda dice un recordo plazandeiro para as novas amistades que cantaron ben galego para as Baleares. Nas Baleares sí que se cantamos galego nos pases que dábamos, pero a canción que levamos ao Festival de Mallorca, que levou o primeiro premio a letra, e segunda canción, e rompemos con todo eso, porque votaba o público. E claro, despois de os anos anteriores me lo dijo Pérez, que estou a Mallorca voy e tal, e nos levamos un tema do Mar Río de Galicia, de Mario Monroy, que falleceu hai 2 anos. E a propósito, se me permitides, non estaba pensado, pero sí para que mirades a letra que levábamos Novas Amistades nas cancións, e que empatou, levou o primer premio, pero con moita diferencia a letra. E dice, e pois claro, tuvo que ser en castelán, porque a Casa Grabadora nos obligou a ser en castelán, porque podíamos cantar en galego, porque era internacional, entonces, pero decía, ya no te me escapas mar, tengo tu sombra presa dentro de mi pensamiento, y es inútil que te mezas en esa cuna de rosas que finge tu espuma nueva, que quién soy yo no lo sabes, una escoria de la tierra, un caracol sin sonido, un mástil viejo y sin velas, porque el huracán del tiempo rasgó mi lona morena. Contigo se me fue el tiempo, mi juventud, mi firmeza, y el hijo que aquella tarde se me perdió entre la niebla. Voy a lanzarme a tu abismo, y para que no puedas librarte de mí, mataré al cuello una piedra que pese sobre tu fondo como la rabia me pesa de no poderte escupir porque mi boca está seca. Trágame mar todo entero, quiero ver si te envenenas. Ya no te me escapas, mar. Vai por ti, Mario. Despois gravaronse discos, estuvemos tal, eu despois gravaronse discos e tuve que facerme profesional, porque claro, había que te obligaba a Hacienda e tal, tuve que facer examen todos para facer profesionales da música e tal, pero eu tuve que deixar por un registro de propiedade en Vigo, por si acaso, e quedou un representante que fixo moi ben, que era Toño Parcero,
que cantou como solista tamén, xa van a gravarse en outra casa grabadora, aquelas cancións que non choran no mama, por exemplo, El eco del carretero, que tamén tuveron moitos éxitos. Despois deixou Mario ao final tamén, entrou Honorato Parcero, así, pois, entonces, tamén dicía dos Tamara, e unha anécdota tamén, que empezamos cantando dos Tamara, e cando chegamos á Sala Llule de Madrid, quen estaba actuando ali? Como orquesta para bailar. Os Tamara e a orquesta de José Guardiola. E novas amistades como atracción, 3/4 de hora e tal, pois iban os Tamara. Iso é unha anécdota. Moitas gracias a todos. Estaba yo comentando a Carlos e a Tomás que ahora a ver quen sigue despois de cantar. Eu vou empezar tamén a cantar aquí o que me queda. Bueno, cando se fai un libro e se mergulla un no mundo da música, neste caso, sempre se topan cousas moi bonitas, desconocidas, non? Unha foi a descoberta de Xosé Gutiérrez, Chamiceira, de Io, unha descoberta. Outra foron os famosos 30 de Coiro. Todo o mundo falaba dos 30 de Coiro. Eran 3, pero como 30. Que se levaban mal entregues, que moi mal. Que se contratabas os 30, tiñas que ir falando con cada un dos 3. Eu por min vouche, eu por min vouche, eu por min vouche. E ao final contratabas aos 3 gaiteiros para a festa. Conseguido. Bueno, como? Eduardo, Juan e máis Poliños, os 30 de Coiro, os 3 de Coiro. Bueno, e a perla do libro para min foi o Choqueiro. Eu sempre fui un seguidor de Berrogueto, e na Bicularia, a canción número 5, Villarcaldín, ou algo así chame, que xa un nombre moi raro, dicía, esta muiñeira está inspirada no Choqueiro de Cangas. Quen rayo será o Choqueiro de Cangas? Entón, claro, quedas aí esa dúda, quen será, que non será, que preguntas polo Choqueiro, aquí o Choqueiro, bueno, aquí o Gaiteiro, que hubo fra un seiriño do Castelo, pero o Choqueiro, ao final empezamos a tirar, aquí gracias a Anita e a Juan, tamén de familia de gaiteiros, empezamos a tirar de tal, e o Choqueiro de Cangas ten un nombre que é Manuel, e ten un apellido que é Pazó. E a partir de aí arrancamos, pero claro, non vamos a falar aquí deso, porque eso levaríanos unha oriña a falar do Choqueiro de Cangas. Isto era unha introducción para falar do mundo da gaita. O mundo da gaita resorde con forza no século pasado con nomes míticos como Manuel Pazó, Choqueiro de Cangas. As súas pezas foron recollidas por don Castro San Pedro e recuperadas e dadas a conocer polo grupo Berrogueto no seu disco Navicularia. Sagas familiares como os Seiriños do Castelo, Erundino González Pazó, Flecho, ou Xesús Carballeira, mestres de novos mestres da música tradicional como Xosé Gutiérrez Chamiceira ou Xosé Fernández Canosa o Gaiteiriño. Seguimos a gozar dunha boa época nos nosos días, con gaiteiros da zona de Manolo Solla, Anxo Gago, Cesario Colla e Alberto Colla, Rafael Fernández, e de grupos tradicionales consolidados como Lembranzas de Ría, Tormentelo, Tebras, Veña que vai, Mazaroca, Valadoiro, Chacarrandaina, Almariza e tantos outros actuando en festivais como serán do Gaiteiriño, o Fol de Vilariño, a Festa do Muño de Fausto, da man de asociacións como o Mouchiño de San Pedro, o Gato de Vilanova, non é como é, de Vilariño, o Gato de Vilariño, ou Cacarexo de Coiro. Nomes como Carmiña Pérez, que tiña que estar con nós aquí sentada, pero a cousa ao final parece mentira, unha muller que tanto anduvo polo mundo adiante, tanto levantou o baile galego, eso nos achica ahora. Pero bueno, xa practicaremos para Carmiña directora de grupos como Silvarbeira, Soabela, o Cruceiro, etc. Non Carmiña? Porque que non sabe todos. Ou como Xosé Bermúdez, Pepe Peixe, Pepe Choula antigamente, Pepe Peixe, modernamente o Gran Pepe, o bombeiro de Gaiteiriño, e tantos outros que tiveron e teñen o mérito de facer que a música tradicional continue viva no morrazo da man e do labor de artesáns palleteiros e da gaita como Cristóbal Prieto ou Manolo Soaxe. Pero bueno, este xa foi o mundo do folclore e agora vamos a pasar nada menos que a música actual. Saltamos aí un poquinho de tempo e vamos con Astarot e Carlos Gandón, membro do grupo. Se trae tamén,
Pois eu non traigo nada preparado, a ver como me desenvolvo. Bueno, pois nós empezamos a dar por o ano 1983, temos un total de 7 traballos editados. O primeiro traballo gravamos no ano 1986, que o título é Donde se hospeda el pasado. Despois o gravamos en Madrid, nos estudios do Musitrón. Despois pasaron uns 4 ou 5 anos. A todo isto teño que decir que, bueno, este ano cumplimos 30 anos en activo. Empezamos moi xóvenes, non pensan mal, Empecé eu, cando fundei o grupo, pois empecé con 17 anos. Teño 48, pois, non está mal. E entonces, bueno, dali a gravar o primeiro disco, pois xa nos metemos a gravar o segundo disco, que foi o Respirando, que só gravamos nos estudios Cormorán, de propiedade de Milladoiro, cos cales temos moi boa relación. De feito, bueno, dali a 2 ou 3 anos compartimos escenario no 75 aniversario do Real Club Celta de Vigo, en Balaídos, e tocamos fusionados hasta los Milladoiro e compartimos o cartel con Carlos Santana, que non está mal, Bueno, teño que dicir que ao longo destes 30 anos hemos compartido cartel con artistas a nivel de España, de Galicia e estranxeiros. Nos encantaría tocar cos Scorpions, non é por nada, eso sería unha petición. E, bueno, pois, estuvemos tamén en Vigo, en Castrelos, fuimos con Loreje Blanco. Bueno, podía empezar a dar nomes de grupos, eu penso que estaría 2 días dando nomes de grupos cos cales tocamos, non? E unha puntualización que a nós sempre nos puseron a tilde de heavies, e, bueno, nós sempre fomos máis afines ao rock, non? O heavies é outro estilo de música distinto, a ver, ainda que nos podemos acercar un pouquiño, porque, a ver, eu, por exemplo, non considero que AC/DC sea un grupo de heavy, nin considero que, por exemplo, pois Scorpions sea un grupo de heavy. Un grupo de heavy é outra cosa, pero, bueno, esas son puntualizacións así, tal. Bueno, sigo, despois gravamos o terceiro disco, outra vez nos estudios de Milladoiro, o Apuesta e Gana, e foi cando xa empezamos a decidimos unha cousa, que Astarot tiña que facerse fuerte na súa terra. O sea, despois de, bueno, a todo isto habíamos estado na final dos 40 principales, e dun total de 600 grupos, pois chegamos á final. Nos ganamos por temas que, bueno, non veñen a conto, son cousas dun concurso e sempre se sabe o que hai, non? E, bueno, xa no terceiro disco quisemos facernos fortes na nosa terra, e entón xa, ese disco xa foi un disco híbrido. Hasta lo que empezou xa foi cando nos catapultou o tema da televisión de Galicia, o programa Luar, que foi cando fixemos a versión de Airiños, Airiños, Aires, dos Tamara. Ainda me acordo, bueno, de Prudencia e Robo, nos fomos invitados como novedade daquela, porque a fusión que fixemos entre o rock e a música dos Tamara, pois, nos levou a conocer a Prudencio Romo. A Pucho Boedo xa non tuvemos esa gran suerte, que era un fenómeno, Pucho Boedo era... E, bueno, Prudencio Romo, que falleceu fai pouco, a Paisal e a Tocho, me parece, que é o metal Tocho, non? E, bueno, xa despois nos metemos con un disco de versións, que foi o Sentir dunha terra, falamos do cuarto disco da Astarot, e ese disco ten algo especial, porque collemos digamos que collemos a música máis popular galega e a fusionamos. Falamos cos propios artistas e ese disco está grabado mitad Astarot, mitad compositos. Por exemplo, foi un dos recordos máis bonitos que guardamos, que daría 4 ou 5 anos, foi cando morreu Prudencio Romo. E ter esa grabación coas voces deles, foi o último tema tamén que cantou Suso Bamonde, daquela, Saraibas, de Susana Seivane, os coleguitas heredeiros da Cruz, moi impresentables, pero moi boa xente. E, bueno, dali a ese disco, pois, fixemos xa o sexto disco, que foi Longa Noite de Terra. Perdón, Longa Noite de Pedra, que xa se me iba a olla.
E aí decidimos musicar os poemas galegos de Rosalía, de Álvaro Cunqueiro. No niño novo do vento hai unha pomba dourada, quen puidera namorarla. Moi bonita, esa canción é espectacular. Bueno, seguimos con todo isto e xa neste ano presentamos aquí en Cangas, nas festas que daqui quero agradecer tamén ao Concello o apoio recibido neste verán aquí para poder haber presentado o esforzo que tuveron que facer, e o anterior goberno tamén, que fai 3 anos que tamén habíamos tocado aquí en Cangas. E, bueno, o apoio recibido e a resposta da xente, que penso que para nos foi unha promoción increíble. Penso que o poder de convocatoria tuvo nestas festas foi increíble, e penso que eso sempre é positivo para Cangas e para a cultura e para todo, ¿no? E nada, seguimos as voltas con este Sétimo Pecado, que é o 7º disco. Estamos xa preparando outro disco, porque ainda temos que dar moita leguia, e só vou a cerrar digamos, a crónica, vou a cerrar, porque a mí sempre me gustaron as anécdotas, ¿no? Entón, corrió o ano 1983, estábamos ensaiando en Vilariño, e claro, daquela non facíamos rock, daquela facíamos ruido. O sea, según toda a xente, daquela facíamos ruido. E entón, eran as 10 da noite, se nos cola un vello no ensaio, ostras, e claro, íbamos a pola mitad da canción, digo, ostras, que fai un vello escuitando rock a 1000 vatios de potencia? Isto non... E fai o batería, cataclás, e di o vello, facer, non facedes mal, pero por lo menos cando toquedes, tocar todos a mesma canción. Antes de que me olvide, darlle as gracias a Lume de Caroso, que estuveron amenizándonos os intervalos de pausas que tuvemos, porque ao final vai se me olvidar e que non queda a cousa aí. No ano 79, en Cangas, pioneiros do jazz, Tomás Fandiño, Pablo Iraquere, aquí se meteron aí, como vai no contar el, pero a fondo. Tomás, vamos allá. Buenas noites. Bueno, eso foi no ano 79, que Suso Plitigueu, pois, tiñamos así unhas ganas de facer algo, non? Xa non era jazz só, non? Senón jazz rock. Entón metémonos na comisión de festas do Cristo para facer ese festival. Entón o único que queríamos era que contratar as orquestas, e esas orquestas, as que contratamos, sempre había algún membro da orquesta que facía cousas aparte, facía o que se diga ahora bolos. E bueno, pois contratamos as orquestas e fixemos un festival no pabellón de Romarigo, que durou así como 7 ou 8 horas, porque claro, viñamos músicos de distintas orquestas e facían formacións e todo era improvisado. Entón éramos un grupo de Madrid que se chamaba Dolores, que o fixera Pedro Ruiz Blas, e ese grupo foi despois a base, era o grupo base de Paco de Lucía durante moitísimos anos. Jorge Pardo, Rubén Dantas, e bueno, pois foi un éxito ese festival. E despois xa fixemos un segundo, que foi no cine no de Leto, se chamaba o cine de Leta. Aí xa viñeron un trío de Barcelona, Max Uñé, músicos de aquí tamén, Outeiro de Vigo, Dani Pajas, outros músicos que trababan con Dani en distintas orquestas, e se facían formacións que facían jazz, non? Nunca había colaboración, sempre era todo a nosa costa non, porque era a entrada que sacabas. Resulta que moitas veces, cando viñan os músicos viñan de Barcelona, non daban os cartos para pagarlle, e sempre había líos, e ao final o ano seguinte os chamábamos e volvían a vir sin haber líos, porque miraban que as cousas se facían por amor á música, por amor a ese estilo de música, non? Despois houve un parón e se trouxe no ano 87 a Tete Montelico a Viván de Barcelona, que foi aquí ao lado nunha plaza de touros que había montada. Entón eso foi espectacular.
ese foi xa espectacular. Despois se parou tamén un pouco, e xa saliron no 79, 80, 81, se saliron os locales. Había 3 locales, como era o Berce que estaba enfrente ao campo de Tirán, que era un dos donos, era Tuxo, e máis Paco Lariño. Despois estaba o Jazz Vivo, en Rodeira, o de Chito. Despois estaba o meu aquí, o Iraquere, xa aquí máis adiante. Era algo increíble porque viñan os músicos de Barcelona en 3 locales, o sea, en 1 kilómetro, tocaban 3 e 4 días no sitio, 3 ou 4 días, o sea, 5 ou 6 ou 8 días seguidos no mismo kilómetro, nos 3 locales en Cangas. Entón, estes músicos quedaban, isto é imposible, isto non ocurre en ningún lado. Pero claro, chamábanos de Andalucía, iban 2 días a tocar e veña volta para Barcelona outra vez. Entón, os teléfonos botaban fume, todos querían vir a tocar, había un circuito, despois pasaban a Hueu, pasaban a Pontevedra, o sea, había un circuito moi ben feito que eran 15 días, e seguíamos eses 15 días tocando seguido, que era o que lle conviña a eles, cobraban poucos cartos, pero eran 15 días seguidos e non descansaba ningún. Despois estaban moi ben organizados o tema do material, o tema das comidas, o famoso guiso do músico, que era como eran no verano os festivales, pois era o guiso con ervillas novas, patatas, e o guiso que se fai normalmente, pusemos o guiso do músico, os huevos escalfados na cocina e tal. Era moi peculiar. Como detalle que comentaba, nunha destas, un dos saxofonistas que viñera coa Big Band de Tete Monteliu, Dave Peebles, un canadiense, viña no tren para acá, vindo para acá, caiu o saxo, o detalle que comentabas antes, lle caiu o saxo, entón chegou moi disgustado, e dice, eu non podo tocaros, non podo tocar porque non teño instrumento. Bueno, un músico desa categoría, pois, entón lle dixemos, bueno, vamos a falar con Luis, e alá fomos a casa. Cando entrou, bueno, conoceu o músico, a Dave Peebles, lle ofreceu o instrumento, e ali non dixo nada. Dave Peebles non dixo nada, díxonos despois. Este instrumento, este músico ten que ser impresionante, porque non calquer músico ten este instrumento que me acaba de deixar. Nin calquer músico me ofrece, tiña outros, e me ofrece este para tocar. Iso foi increíble. Dave Peebles quedou, de verdad, xo contei a ti moitas veces o fillo, xo contei moitas veces ese detalle, e foi un detalle que Dave Peebles dixo, este home ten que ser un músico excepcional, porque non calquera ten este. E bueno, despois aí nos quedou a nosa historia, se quedou aí, e despois se retomou Luis Carballo todo o tema do jazz, e hasta hoxe en día, que vamos, para non alargarnos moito, pois continúa. Esperemos que siga continuando, como músicos, tendo músicos como San Campos, como Iago Fernández e tal, seguro que isto vai a continuar bastante, e que siga funcionando, xa que está aquí o Concello, a representación do Concello, pois que apostemos un poquinho por o jazz, que viva a música en Serrano. E agora volvemos a Aldán, nada menos. En Aldán un grupo de rapaces nos anos 70, ahora estaban Fuxen os Ventos en Lugo tamén cantando en galego, anímanse, fan un concurso, aí Serafín, Sande, e empezan a crear, e crean nada menos que unha canción que depois vai se facer famosa, que é a Foliada de San Amaro. Vai nos a contar el. A Foliada de San Amaro canta Donicela, co grupo Treixadura, e ahora é unha canción popular en Galicia gracias a rapaces daquela, hoxe son un poquinho máis maiores, pero daquela eran, que tenían 16 anos, 17 ou menos a mellor. Bueno, contanos eso, Serafín. Bueno, tanto como 17, non algún máis. Bueno, primeiro dicir que o de Tete Montoliu, eu era o presidente da Festa do Cristo de Cangas cando este estuario a Tete Montoliu a Cangas. Gracias, fixemos unha colaboración moi bonita, moi importante. Tuvemos que contratar a Plaza de Toros por culpa de Tete Montoliu, porque non tiñamos escenario para tal, el quería ser un escenario, por iso tuvemos que contratar a Plaza de Toros, e logo depois cubrimos cun precio que deulle pos whiskies que vivían do Jucamar e pouco máis, porque dice aquí que había que ter o whisky ali, senón algún non tocaba. O sea, o Tete Montoliu era cego, pero non era bobo, o sea, gustaba lle ben a historia. Bueno, entón por o que estou aquí. No ano 77
No Concello Veciñal de Aldán estábamos un grupo de compañeros, o Peix está aí arriba, Sande, que é a alma importante deste que se vai contar. Entonces empezamos a organizar actos, concursos no colexio para rapaces con permiso da APA, donde aí se recollían cancións populares, refráns, gracias a personas como miña nai e outros así, que tiñan memoria, ainda teñemos, con 86 anos, recolleronse pezas que Sande logo depois, cando se fixo un grupo que vou mencionar, lle puso música. No ano 77, para as letras gallegas, decidimos, como non tiñamos cartas para contratar grupos, decidimos, como na Aldán hai cantantes cojonudos, na taberna cántase ben, entonces animamos a unha xente a formar un grupo. De aí saleu o que se chama como Millo Verde. O Millo Verde sale como nome, consenso dos compañeiros, está Peixe aí, porque daquela dous que se morreron, Capilla e Lasky, que estuveron na migración en Suiza, chegaron a tocar a través de Sardo Boscoso con Ceca Alfonso. É a canción de Millo Verde, Montadeiros de meu millo e tal, e aquí cantaban eles con José Benito, con Villar, con José Rial, que cantaban esa canción. Entonces, nos, como non la conocíamos en principio, impactou un pouco, non? Entonces, cando tuvemos aquela reunión para que non lle poñíamos ao grupo que acabábamos, gustaba, formando, chegouse ao consenso e fixose de Millo Verde. Na primeira actuación no grupo escolar, aí aparece uns compañeros que son Sande, que é a alma do grupo, José Luis Rial, o neno, Pepe, o Peix, que está aí arriba, o José Benito, Alfalla, o Lasky, morto, Villar, o repartidor de pan, o baño, Luis Panizo, de Bello, estuvo un pouquinho tempo e tal. En ese día subeu arriba un gaiteiro que viña a de Cheches, a casa de Villar, polo carnaval, que era Evaristo. A partir de aí empezase a aumentar xente, a aumentar mulleres, Baruchi Álvarez, que é concellal, Fina, Ana, Mari, Rosa, un montón delas, foron pouco a pouco, de tres, tal, e outros compañeros, como Manolo de Fruto, Moncho, Lolo, que no libro por unha errata aparece Loliña, e Lolo, que sempre a culpa miña, porque, a culpa miña porque deixoume para corregir o tema na casa, eu, amigo Gazapo, pasouseme por alto tamén. E agora cando estou aquí vendo, aparece Loliña. Empecé a decir que era Loliña. Claro, Loliña e Lolo, o de Piñeiro, non? Que tocaba guitarra, un rapazo novo, pero era pobre. Entonces, aí empezáronse a meter cancións populares, cancións que Sande empezou a recopilar, sobre todo da escolma do que había aportado personas como miña nai e outros pernas maiores, e aparecen cantigas de Aldán, a canción que logo depois foi máis ou menos famosa, que aparece aí no vídeo sobre San Amaro, que toca con Pele Traixadura, que toca as Donicelas, que no ano 81, sin Pepe non me di contrario, cando fomos a Ortigueira a unha xuntanza de gaiteiros con Milladoiro, os hermanos Garceira, con Ricardo Portela, con Feito Novo, con unha serie de xente. Eu levei no R12 ao gaiteiro, aos dous fillos, un dormido atrás porque era pequeniño, o Pepe, o Peixe e tal, e fixemos noite ali, e ali tocaron con todos eles. Esa peza estrenouse a través do gaiteiro, bueno, quizás xa tocaron, pero fora, en Ortigueira. Creo que se Pepe non me di contrario, que foi no 81.
Entonces, eu que quixera, aparte das pezas que tal, hai dúas pezas nas que eu que de momento son solamente de Villo Verde, porque non nas toca nadie aí, non nos canta nadie, que son unha sobre os mártires de Carral, que é da súa origen, onde veu morrer, e outra sobre a Chorima. A Chorima, sabedes que é a flor do tos. E Sante fixo unha peza preciosa de ir sobre os arrieiros, cantar do arrieiro, sobre a Chorima. Esa peza, se animan e fan a presentación da Aldán do libro, gustaríame que se eles se xuntan que interpretaran esas, por menos esas dúas pezas, a parte de San Amaro e a parte das que quieran cantar, as da la de arriba, acabando van cogando, esas historias. Sobre todo foi unha época moi bonita, compartir un escenario con Fusos Ventos en Brolle, en Marín con Guadarroda, entre outros lados, Portonovo, tal, un montón de sitios. E logo depois os traballos, as cousas non se van a facer profesionales, foi quedando aí. Pero foi unha época culturalmente moi importante de Aldán. A nivel tanto Concello Veciñal, no que estábamos metidos Pepe, Sante, Eusilio e outros máis, como aí fixose tanto a nivel desto, como a nivel de patrimonio, no San Amaro, como un montón de cousas, que desde aquela hora hai unha laguna, hai un terreno aí que é unha pena que non se faga un esforzo para pelear un pouco por isto. Pouco máis porque o tempo fai nos falta. Dicir tamén, quería recordar, porque hai unha persona que cantou aí que é Xoán de Aldán, que non se mencionou, no cual ten a miña edad, no cual hai unha canción que é Aldán, que Sande máis eu colaboramos na letra, entonces unha persona que foi moi importante para Aldán, levou o nombre de Aldán por aí, Cangas, e logo mencionalo e nombralo porque valeu a pena. Nada máis. Bueno, nada máis e nada menos. Vamos dando un poquinho de agilidade porque xa estamos un pouco fora de hora. Nos centros escolares, gracias ao labor impagable de pais, nais e músicos como Lito, Carmiña e outros, empezamos a ver mulleres tocando. Por fin aparecen as mulleres. Porque no libro, cando miredes o libro na casa con calma, empezar a ver as páxinas onde aparecen mulleres. Aparecen mulleres cando o ensino público as mete a tocar a gaita, pandeiretas e demais. Aparecen as mulleres cando o Conservatorio de Música oficial en toda España, anos 91 ou 95, cando sea, mete mulleres a tocar. Antes as mulleres non podían. Tiñan que marchar de Cangas para facerse un hueco no mundo das variedades e no mundo tal. E aí temos dúas xollas tamén como era o choqueiro en home, as mulleres Virxinia, a Jallana, a bisabuelo, neta ou non sei que, neta non é actual, Borja, tía segunda, neta non é, tía segunda dos Borja, dos Brum, bueno, que non sei, Virginia dos Bamio, e depois outra que se chamaba Pepita de Oro, que era Josefa Rodríguez Parcero. Pasar de Josefa a Pepita, está ben, e se tens que escoller Pepita o mundo das variedades, o mundo do espectáculo, a Pepita mellor é a de Ouro. Pepita de Oro triunfou en Brasil, triunfou en Madrid, e Virginia, lédelo no libro, triunfou tamén por todo Madrid. Bueno, todo ese mundo das variedades, con nomes de muller recuperados con orgullo polas súas familias que vive agora, por certo, Virxinia Bamio vive en Madrid, 76 anos. A ver se ven en Cangas no verano e facemos algún aquel cando veña. Sería... Xa veu, xa marchou? Xa veu o libro, ben, bárbaro. Bueno, pois recuperados con orgullo para a historia da música de Cangas, as mulleres volven os espectáculos de cabaré de Nelson Quinteiro, que enlaza a modernidade creativa coas orquestas de máis cargo. Deixo vos con Nelson. Avante. Moi ben, pois... Antes, cando estaba vendo o documental, pois casi que o corazón me deu un voltio, non? Un vuelco a abrir o documental que a música do primeiro tema deste disco, que se chama Orquesta Jarbo, e fechar tamén casi, non? Casi que me gustou ese peche máis popular, que estivo genial, pero decir un pouco, que decir, que pasa en este pobo? Que
fixéstedes, non? É dicir, é increíble que ben se vive en Cangas e o que Cangas significa, non? É dicir, outro día me decía a miña nai que a xente paga por vir aquí e nós vivimos no ceo, non? Eu son fillo dunha andaluza e dun señor da estrada que se viñeron a vivir a Cangas porque en Cangas se vivía moi ben. E a verdade é que crieime na Rúa Real de Cangas e por allí vía pasar as bandas de música, vía pasar maiores aí que dirixía o Caramuso, vía pasar as Semanas Santas escenificadas, o teatro de rúa, os títeres, o cine na rúa. Fun alumno de xente como Carmiña, ao mellor non te lembras, pero estaba en segundo de GB, baile galego, fun membro de Tromentelo, fun alumno de teatro con Antón Lama Pereira, un excelente formador. A verdade é que estiven traballando en moitas cousas, non? A verdade é que somos o que bebemos, non? Somos árbores que absorbemos a savia, e en Cangas a savia é moi rica e está moi ben sementada, non? Entón, antes de nada, agradecervos a todos vos e todos os pais, as nais, os formadores e a inocentes e toda a xente que fixo e está a facer historia. Moitas grazas. Nada, un pouco contarvos un pouco a trayectoria, por que o cabaré, por que a música. É dicir, na miña trayectoria hai dous camiños que son, por un lado, o teatro de rúa e o cabaré, e por outro lado a música, non? A música que enlaza a tradición e a modernidade, que enlaza tamén a música polifónica, non? Eu, por exemplo, estive de pequeno na Coral Gorneira, que dirixían en UPA, xa con 8 anos, non? Aí empecé a polifonía, estive no seminario menor interno, ali tiven mestres fabulosos de canto e de música como Manuel Gesto, como Manuel Iglesias, como Luis Seoane, e todo este tecido foi sumando unha carreira que logo me fui un pouco curtindo polo meu propio pé, non? É dicir, no ano 2005 me vou a vivir a Coruña e creo o Festival Galego de Cabaré. O Festival Galego de Cabaré era unha mostra de teatro centrada no cabaré. Por que o cabaré? Pois non sei, eu creo que entre aquela referencia da película, as maiores de aquí de Cangas e un pouco a pasión polo teatro e a música e unha parte oscura, pois todo eso conflui no cabaré, non? Porque o cabaré? Pois o cabaré convertiuse nunha mostra de teatro que se celebraba en Coruña, se celebrou en Oleiros, en Pontevedra, recalou en Coruña, e era unha mostra centrada no xénero que ano tras ano enchía o Teatro Rosalía de Castro da Coruña. Eu era o encargado de dirixir a programación artística e de dirixir teatralmente as galas, e nesas galas pasaron xente de Cangas, moita xente de Cangas. Pasou, porque ao final todos volvemos para casa, non? Pasou xente como Amparo Novas, unha bailarina de aquí de Cangas que estivo no centro coreográfico, que é unha das mellores bailarinas que hai en Galicia. Pasou Xesús Graña Chusmi, que é un dos mellores malabaristas. Pasou Gedellas, que é un grande trompetista, en espectáculos que colitaron aplausos en Coruña en noites de outubro. Fundei a compañía Fenfatal. A compañía Fenfatal ten dado centos de espectáculos de rúa en sitios como Madrid, Alcalá de Henares, en Euskadi, en Lequeitio, no Festival Internacional de Lequeitio, en casi todos os povos galegos, a Coruña, Lugo, Orense, Pontevedra, Ferrol, Santiago, Vilagarcía, Lugo, repítome, e un pouco esa reivindicación tamén da muller, non? Da muller que a verdade é que ten un espazo, mirade que mesa, un campo de nabos, non? É dicir, un pouco as mulleres. As mulleres, eu artísticamente teño traballado moito con homes e moito con mulleres. As mulleres son increíbles traballando, teñen unha capacidade de esforzo e unha capacidade de entrega e unha capacidade ademais de sublimar todo polo objetivo final que os homes, a verdade é que nos perde un pouco a boca e un pouco a paixón, non? Ben, finalmente, nada, formei, a parte musical estaba aí, formei unha compañía de danza con Iván Villar, que era un bailarín do Ballet Rei de Viana, e fomos montando espectáculos de danza e voz. El bailaba, eu cantaba, e creamos As Mans Perdidas, Danza e Contradanza, e despois de que nos vira a directora do centro coreográfico, quedou embelesada, enamorada, nos propuso facer Harbo.
que foi unha coproducción que fixemos no ano 2012 co Centro Coreográfico, que se representou en Coruña, Pontevedra, Santiago e Ourense, en a que, bueno, pois, tiven a honra, non, de estar acompañado de músicos como Xosé Leo Romero ao acordeón, Suso Mamón de a zanfona, Ricardo Rozas de Fantiqueira a guitarra, e crear un repertorio que daba un pouco alimento á danza, non, que facía Iván Villar e Pastor Rodríguez Feal. Ben, foi un espectáculo pois realmente un pouco mal logrado por mor da crise. O ano 2012 foi cando chegaron os grandes recortes en cultura e foi moi difícil levar adiante, pero eu quixen levar ese traballo que máis falaba dunha trayectoria miña vital a formato de disco, e lanceime pois o novo, lanceime o descoñecido e lanceime a ilusión. Eu penso que a imaginación pode mover montañas e que un pouco hai que, cando non tes posibilidade de facer as cousas, tes que imaginar alternativas, pero eso en todo. E atopei o que é o crowdfunding, que é unha ferramenta que consiste en que a xente apoie proxectos antes de que se levan a cabo, é dicir, pois, por exemplo, neste caso, o disco se vendía antes de existir, e o disco vendí máis de 100 unidades deste disco antes de que existira, porque había xente que estivo disposto a apostar, non? Son novos vieiros, son novas formas de facer proxectos culturais, proxectos sociais, e grazas á generosidade da xente, e grazas á generosidade está este disco que se chama Orquesta Harrow, que é un disco que está no Corte Inglés, que é un disco que está na FNAC, un disco que se vende en tendas, en librerías, un disco que lancei un pouco o grande, que presentei no Teatro Colón da Coruña, e un pouco pois que ten sonado enteiriño en Radio 3. O director de Tarataña, Miguel Ángel Espigares, nos dedicou unhas palabras fabulosas, sona no canal de Outras Músicas de Granada, en Radio Folk Cuenca Mérida, para todo o mundo, sona en Radio Euskadi, a semana pasada se presentei en Euskadi. É un pouco un traballo que a verdade que me está dando moitísima satisfacción, sobre todo no plano personal, e un pouco pois que recolle moitas desas experiencias, non? Moito desa identidade. É un disco que está traspasado transversalmente polo mar, por Cangas, polas atmósferas. Temos, pois iso, o tango de Ella de Ons, alguna canción que é só a capela, romance, e, bueno, o mellor de todo, para min, foi a grabación do tema As Mans Perdidas, que realmente era unha versión de En el Pozo María Luisa, de tradición asturiana, que cantaban as traballadoras de Masó, que decía: nesta fábrica Masó me estou deixando a vida, mira, mira Manusiña, mira, mira como veño eu. E no que, pois, bebendo un pouco do que somos, non? Pois eu bebo musicalmente a parte da tradición, a parte de Xosé Afonso, a parte de moitos músicos como Mikel Laboa, pois tamén bebo de Björk, bebo de Cyberi Corporation, bebo de... e un pouco, pois, fixémolo como na canción de Björk, Danzando na Oscuridade, pois con esas máquinas. Bueno, aquí estamos, o presente, o pasado, o futuro, e, bueno, sei que decir algo, é decir, grazas, porque isto é grazas a vos. Decía Bertolt Brecht que Tebas, a cidade das sete portas, quen a construíu? Nos libros de texto aparecen os nomes dos faraóns, sin embargo, os faraóns non arrastraron as pedras. O día que fixeron a muralla china, quen conta onde foron todos os albaneis que moveron todas esas pedras? Dicen que Felipe II chorou cando afundiu a Armada Invencible e se preguntaba el: non chorou ninguén máis? Pouco, creo que a CEPA fai un traballo increíble de sacar a luz as historias das persoas anónimas ou públicas, das persoas que fixeron a historia con mayúsculas, e neste caso, pois hai este ramo de flores.
este ramo de flores que Pilar Ferrari, presidenta da CEPA, lle entrega a Fina Portela, en nome e representación de todos os músicos de Cangas, para ti. Rematamos, agardamos que o libro estea ben afinado, que os errores que sean todos esos, de cambiarle o nombre ao home por unha muller, porque sale ganando. Non hai problema. E que cuidamos seguir facendo música, tocando, bailando e cantando en Cangas por moitos anos. Moita.